A directora de Turismo de Galicia, Nava Castro Domínguez, e o secretario xeral da Unión de Consumidores de Galicia, Miguel López Crespo, presentaron esta mañá o balance da actividade inspectora e de arbitraxe do primeiro semestre do ano 2014 na Sala de Xuntas de Turismo de Galicia. Bueno, queremos presentar estes resultados das distintas actuacións inspectora e sancionadora en materia turística na nosa comunidade autónoma que fixemos pois nestes meses. Polo que se refire á actividade inspectora, o número total de actuacións realizadas polas áreas de inspección de turismo neste período acadou a cifra de 3.851. Ditas actuacións son o resultado das comprobacións derivadas das actuacións de oficio levadas a cabo polo persoal inspector que recollía pois, o plan de inspección que aprobouse no Consello da Xunta, así como polas novas aperturas de establecimentos turísticos, modificacións sustanciais dos mesmos e denuncias presentadas polas persoas usuarias turísticas. Concretamente, neste semestre, o número de denuncias presentadas foi de 260, das cales 222 correspondían ao ámbito turístico, as 38 restantes trasladáronse a outros departamentos das administracións competentes nesa materia. Neste primeiro semestre do ano, levamos executado, polo tanto, o 64,56% do plan anual de inspección turística que foi elevado o Consello da Xunta. En total, as 3.851 actuacións de actividade inspectora se levou a cabo en 1.439 empresas e establecementos de diferentes tipologías.